Bueno, abueliña, que dice Feijóo que los de Vox no tenemos nada que hacer en Galicia ni nada que ver con Galicia, que no pintamos nada allí. Eso está tolo. Ti principalmente, que me perdonen os neniños que hai aquí, pero ti, con 8 mesiños, fuches á terra de tua nai. Eu nacín en Canaval, provincia de Lugo, e me criei en Padrón, polo destino de meu pai, que era de Barrence. Oye, ¿qué echas de menos de tu padre? Meu pai era un guardaujas de escala baixiña, que tiña que cargar aquí todo, dun vagón ao outro, e tiña espelexado os ombros. Espelexado é aberto, que miña nai fervía agua e con un trapo e sal o curaba. E logo foi destinada a Padrón un pouquillo mellor. En Padrón tuvemos a posguerra, a cartilla do racionamiento, e todo eso. Eu fui feliz en Santiago, al verme unha filla dun obreriño, nun puesto allí, con mi uniforme, Compañía Telefónica Nacional de España, Álvarez, su serenidad, sus ejemplos, que me dejó grabado como si me lo pusiera a fuego en la mente. Procura siempre ser honrada. Estás en un trabajo que yo le decía, papá, conté 1000 pesetas. Ay, niña, ten cuidado. Ya sabes, o bolsillo é moi fino para meter algo. Sé honrada. E también me decía esto, tú non te metas con nadie, non ofendas a nadie. E se te ofenden, ojo, deféndete. Nada más que teño que fuimos moi humildes, pasamos hambre, nomás, vale, que meu irmán morreu de fame. ¿Te acuerdas cuando visitamos En el 50, San Cosme de la en el año Ribera del Sil? En el 2005 me levaches ti e tua nai á miña terra, ás miñas raíces. Miñas raíces son fondo gallego, da terra do Sil, dali, que creo que é ese señor Feijóo, que non presuma de gallego porque tens que presumirte máis. Ahora los niños les quieren enseñar el gallego y solo el gallego, que es algo que nosotros queremos, Sí. pero entendemos que también hay otra lengua que es común, que hay que cuidar, que es la española. Claro, o español tamén hai que saberlo poser. O gallego vale para aquí e para ali o vasco. El español é mundial. Aí tenemos a Cervantes, que nos tendíamos los libros. Es que parece mentira que la Real Academia permite esas cosas. Bueno, a Real Academia non ten culpa, os que mandan. Os gallegos, que non me diga ese señor, que non somos dali en que estemos fora. O gallego que fala Feijóo, xa o teño oído, mete máis castellano que gallego. Eu teño o corazón en anaquiños, un anaquiño en Padrón, outro anaquiño na Coruña, outro anaquiño en Santiago, logo en Guipúzcoa, en Gainchurisqueta, logo de Gainchurisqueta en Amurrio. A Vox le pasa como a ti, que tiene el corazón por toda España. Son de España, ante todo española, pero as miñas raíces son fondo gallego. Que non diga ese señor que ti non eres. Ti non eres máis porque ti tes a sangre de tua nai, que xera eu velo cara a cara e lle diría, señor, você ten moito que aprender, é máis dunha vella. En minha época había máis de respeto. As conversaciones eran máis sanas. Agora se escandaliza demasiado pronto os pequenos. Os pequeniños se lle fala demasiado, hai que ir pouco a pouco que se chega, non de repente, lle metes na cabeza a unha nena de 12 anos certas cousas, hai que ir, yo estou moi contenta que os meus pais nos foron enseñando pouco a pouco, según íbamos medrando, nos iban contando as cousas. Eu non fui ignorante en nada, porque todo preguntábamos, xa te explicarei, e miña nai apartaba os máis cativos e nos explicaba os maiores, que éramos 7. Entonces, un neno de 6 anos non pode escoitar o que está oindo un de 14, E hoy, canto máis pronto, mellor. Non, señor, hai que ir pouco a pouco, hai que madurar. Se non maduras, non comes a fruta ben. Eso che pasa na mente. E logo, non hai respeto. Eu creo un pouco máis de respeto. Insultos. Que se insulta mucho a la gente. Eso a mí me duele. Cando te insultan a ti, fuistes moi bravo de niño, moi noble e moi buen corazón, Logo te ibas ao monte e esplanabas ali. E chovía,
sempre. E iso é bom que chova. Mentras chova en Galicia, chova ben, está todo verde. E verde todo es vos, das Galicia, verde, verde no corazón desa xente que che vota. Vos es verde, esperanza para todos os de vos. E lo que dice Santi Abascal, aunque eu teño que defendelo, que é o meu neto, claro, é o que faltaba, pero o que dice Santi Abascal son verdades, que estou moi satisfeita de chegar a ver isto que formaches ti en compañía de todos que te axudan, non ti solo, non collas fumes, porque ti chegaches de capitán e agora creo que eres general, non? Ou teniente coronel, que máis? Teniente Sí, lo que tú mandes. No, que máis? Teniente coronel, máis? General. General, ti chegases a moito, pero tes un apoio, de moita xente que te axuda, que eu todos os días á noite fago o meu rosario e pido por ti e por todos os que están contigo. E defendemos o gallego con energía e coraje, hai que defendelo. E os gallegos en vos fan moito. E hai señores que están metidos en esos partidos de dale, que non van máis que criticar. Non trae nada bon, non trae nada bon. O que pasa é que hai xente moi desconfiada. E Galicia ten que perder ese medo e votar a vos, nada máis.